esta sonrisa grande que teño é porque a mí me emociona cando pegas unha pateada, porque esta foi unha boa pateada, con dificultad, porque o camiño non está moi aberto, pero bueno, aquí estou entre Baíste e Garfián, isto queda Concello de Bearí, eu creo que os dous sitios son do Concello de Bearí. Costoume, normal que encontrei aí dous homes, un en Garfián e outro en Baíste, e me explicaron de como chegar. É un tanto complicado chegar a él, porque os camiños tupíronse, xa non hai maneira de pasar, pero lá me enseñaron por unha especie de cortalumes como chegar ao muiño de Guerra, se chama así. Supoño que será nombre de, ou sea, apellido de alguén que non será por guerra ninguna, non? Aunque a velas hai. O muiño está precioso, é o lugar, o río que se olle aí, é o río do Ade, creo, iso é o que di o Google Maps, eso, pero bueno, tamén a veces di cousas que non son, pero bueno, aí está. Logo pondrei donde unhas imágenes, porque por dentro era un muiño de dúas moas, unha levada importante, e pondrei, nada, que estou contento. Agora o problema é chegar para arriba e buscar onde xantar, porque xa son as 12 e pico da mañán. Eu normalmente veño con a miña compañeira Luz, que é a que se encarga da logística, pero hoxe non pudo vir. E o coche non hai nin galletas, nin pan, nin lambonadas, nin nada, e teño unha fame, cuidadito, voume comer calquer cousa, hasta un plato de caldo no mes de agosto, dame igual, estou asesivo. Hasta logo.